A área da Ponte dos Tirantes xa está operativa. Trátase dun parque de actividade física deportiva, o primeiro que se instala na cidade de Pontevedra. É unha necesidade que, ademais, por parte dos deportistas que xa chegaron hoxe aquí, nos dixeron que facía falta, era, en fin, unha cuestión pendente, e espero que cumpla as expectativas da gran cantidad de xente que fai deporte en Pontevedra, non? E este é un complemento máis. Dende o Concello explican que se optou por un provedor de máxima calidade con pezas de alta duración e solidez antivandálicas e pensadas para ofrecer a mellor experiencia aos usuarios. Eu creo que este é un espacio moi importante para complementar todo aquilo que todos temos interiorizados, que é o traballo aeróbico, é dicir, é poder andar, caminar, subir escaleiras, esos 100 minutos que nos recomendan, que a forza é fundamental para o día a día. E calquera das instalacións que aquí se montaron, pois están orientadas a eso. A súa localización definitiva non é casual. Trátase dunha zona moi utilizada por todo tipo de deportistas, tanto individuais como de equipos. Agora poderán aproveitar estas novas instalacións. Que un sitio ideal, porque temos a Ponte dos Tirantes ao lado, é o centro de concentración de moitísima xente que empeza a súa actividade na Illa das Esculturas e nas márgenes do río Lérez. Entón eu creo que tanto para empezar como para acabar a actividade diaria que faz, pois está en unha ubicación bastante importante, non? A idea era que fora un sitio por onde pasa moitísima xente para que o podan utilizar. Os distintos elementos contan con varios códigos QR que engaden función extras como seguimento e exemplo de actividades, polo que permiten exercitarse de xeito correcto. A xente pode acercarse aquí, pode baixarse o código QR e ver exemplos de actividade nos aparatos, cada un deles ten o seu propio QR, e se pode facer exercicio dunha maneira máis ou menos controlada e para exercitar, pois o que sea, pois os brazos, as pernas, os abdominais, facer exercicios de forza ou de outro tipo, non? Dende o Concello explican que se trata do primeiro parque deste tipo que se instala en Pontevedra, pero non desbotan que poidan seguirlle máis noutros puntos da cidade en función da demanda que teñen estas instalacións da área da Ponte dos Tirantes.